Estamos hoy aquí convocados por la Delegación Saharaui para Galicia y Sociedad Galega Ubo Saharaui en apoyo a Nai Saharaui Takbar Hadi. Takbar Hadi fixo hoxe 34 días de folga de fame en protesta por o asesinato de seu fillo por colonos marroquíes. Ela está en Canarias, hoxe convencémola para que por a súa saúde que hoxe deixara a folga de fame, coa condición de que nós, os solidarios co povo saharaui, seguiríamos a súa loita, non? Hoxe empezamos unha serie de folgas de fame encadeadas en todo o territorio español, no que varias persoas pois seguirán a folga de fame, que a loita que ela está facendo. Takbar Hadi tuvo un fillo que se chamaba Mohamed Lamin, que foi asesinado por colonos marroquíes. Desde o primeiro momento en que os colonos marroquíes atacaron a seu fillo, a Mohamed Lamin, as autoridades marroquíes non lle deron a asistencia sanitaria que deberían darlle. Él estuvo de hospital en hospital, foi incluso encarcelado, torturado durante a súa convalecencia, foi torturado nas comisarías marroquíes. Unha semana despois de haber sido atacado, morreu. Ao día de hoxe, as autoridades marroquíes non lle entregaron aínda o cadáver a súa nai. Ela exixe que se faga unha autopsia e que se esclarecen os motivos da súa morte e que os culpables pois cumplan polo que fixeron, ¿no? Entón seguiremos loitando hasta que se faga a xustiza con Mohamed Lamin e coa súa nai Takbar Hadi. Están previstas varias accións. Hoxe empezouse na comunidade de Canaria, pois Teresa Rodríguez de Podemos empezou unha folga de fame de 24 horas, ¿no? Nos vamos a facer o mércores en Santiago de Compostela, na Plaza do Obradoiro, e vai estar facendo a folga de fame un compañero da asociación nosa, que é saharaui, que é un activista, recoñecido activista saharaui de dereitos humanos, que se chama Hassan Alaya. Hassan Alaya está pendente de que o Estado español conceda asilo, xa que ten pendente unha condena de cadena perpetua pola súa participación no campamento da liberdade chamado que diga dicir. España neste momento pertenece ao Consejo de Seguridade de Nacións Unidas e tampouco é capaz de abordar o seu papel como lle correspondería, non? Xa que é un dos principales actores neste conflito. Marrocos, como sabemos, ten moitos intereses en outros países como pode ser Francia, Estados Unidos, que apoian de alguna maneira pues, esta ocupación, non? A Unión Europea tampouco fai nada, porque, como é sabido, pois hai acordos de pesca entre Marrocos e a Unión Europea que incluyen as aguas do Sáhara Occidental, aguas que non debería haber un tratado, xa que os beneficios desa pesca non vai como debería ser para o povo saharaui, non? Sino que pois, caen nas mans de Marrocos. Incluso España é sabido que lle vende armas a Marrocos, vende armamento militar, tanto coches, que al final son utilizados para torturar e para masacrar esa población. Tamén contar que a Unión Europea está reducindo, tanto a Unión Europea como a ONU, están reducindo a axuda humanitaria que vai destinada aos campamentos de refugiados que están en Arxelia, ¿no? Entón, a situación neste momento dos campamentos tamén é unha situación complicada, na que hai moita escasez de elementos básicos, ¿no? de alimentos, desde máis nós como asociación intentamos paliar estes problemas, pero claro, non podemos abarcar a cantidad de poboación que cubre todos os campamentos.